buenas. Así me gusta. Neste momento, que pode haber tensión, despois desánimo, porque volven outras formas, como se lles falaba antes, creo que son momentos nos que temos que manter a esperanza. Non permitades que nos rouben a esperanza, porque as persoas que nunca creron en Ribeira, que a usaron simplemente para os seus intereses, non poden vir agora como salvadores. Non poden vir agora como salvadores. Fernández Genoveva. En contra de la moción de censura. En contra da moción de censura. Emilio. Sí. Fernández María José. O de hoxe non é un día para grandes discursos, pero sí quero adquirir un compromiso con todos vós. Un compromiso baseado nos principios que aprendín desde moi pequena da xente que inculcou en min o amor por Ribeira. Primeiro os meus avós e despois os meus pais. Un compromiso no que a lealdade, o traballo e o esforzo estarán desde o primeiro ata o último día. E no que si irei gobernar desde o respeto, desde a educación e desde a honestidade.